Imagino que debut ideal en Así no vas, evidentemente, pero ¿qué se le dice ahora cuando llegas al vestuario? ¿Este es justo el Bergan que quieres o aún fuiste capaz de ver alguna cosilla mejor? Bueno, a ver, evidentemente, pois, o primeiro, sí que o primeiro partido na casa, bueno, ao final, contra un rival que en teoría, pois, vai estar na zona máis, os candidatos ao ascenso, digamos, entón, bueno, sí que máis que soñado, evidentemente, aún así, sí que é verdade que o partido pode cambiar nunha falta que teñen eles 2 minutos antes que temos nós. Entón, bueno, sí que é verdade que a partir de aí estamos cómodos, creo que controlamos perfectamente o xogo deles, pero bueno, evidentemente sí que ata aí creo que hai cosas moi mellorables. Non fomos capaces de con balón a lo mellor sair dende atrás con a claridade que pensábamos que teríamos, para nos asustar moitas mobilidades por dentro, ser profundos cando ao final o rival está parado podemos lanzar. Entón, bueno, sí que é momento de, como todo o mundo está contento, de poder ser exigente tamén pedindo máis cousas, pero bueno, evidentemente creo que é un día para disfrutar, todo o mundo está contento, chegas aquí e ves toda a xente que traballa para que isto funcione, que son poucos, pero entre todos fan todo o que poden e máis, e bueno, ao final que eles estén contentos, que a xente do povo este contento, a verdade é que evidentemente pois deixar esta imaxe no primeiro día, pois para nós non hai mellor premio que este. E máis alá do resultado, sobre todo o que destacaba do Bergan era esa fame sin pelota para ir a buscala, a intensidade, a forza que iban de si había que facer unha falta. Eso é unha das claves que ti queres instalar de sen pelota intentar morder todo o tempo posible? Sí, a ver, cando digo de que seamos un equipo con personalidade, a personalidade non só é dar pasos, eu dixo na miña presentación, e bueno, espero poder cumplir. É fácil dicir agora que todo vai ben, pero bueno, ao final creo que ser atrevido para ir a presionar o campo contrario, para buscar situacións na que na última liña temos que defender duelos home a home, na que a xente de dentro busque parella ou nas voltas teña que ganar ese duelo para poder atacar xa en campo contrario. Entón, bueno, evidente que hoxe saiu todo case perfecto, pero bueno, sí que é verdade o que falamos antes do partido, era que pasara o que pasara, o importante era construir a identidade, evidentemente, cando construes con bons resultados é moito máis fácil e, bueno, creo que é unha primeira pista do camiño que queremos ou que queremos mostrar. E por último, xa, aí as instruccións para os lanzamentos de falta dalas ti ou deixas que se xestionen eles? Non, ao final estaban Alex e David, o David o coñezo perfectamente, contendendo que ten 12-13 anos, e bueno, pensaba que iba a ser el, si que temos xente un pouco máis para o balón parado, saques de esquina así que máis asignadas, pero bueno, é unhas faltas, penaltis e demais, deixa un pouco liberdade aos xogadores e momentos que ao final hai xente que está ben no partido, ou xente que ao final ten un momento que se ve que ao final cando un entrenamento que ves un xogador todo que tira o mete, pois isto ao final os xogadores sinten tamén perfectamente cando que sinte o balón no pé mellor un día que outro, e bueno, ao final eu sei que David en eso é un xogador un golpe de outra categoría, bueno, se hubiese decidido tirar outro, pois non hubiera pasado nada tampouco. Bueno, o mete el, perfecto, vende moi ben, tivo un ano moi complicado o ano pasado, bueno, que para mí que el se encontre, bueno, poda producir tamén goles, asistencias na súa posición, pois, bueno, encantado de que poda axudar desa maneira. Primeiros minutos, saída moi boa do equipo, non sei como viches a evolución no primeiro tanto. Sí, bueno, creo que melloramos con respecto ao Guijuelo, creo que, bueno, somos un pouco, non sei se o debut, o medo que temos falado que non meterán moito balón dentro nos inicios, bueno, igual o entrenador non te di que non perdamos ningún balón por xogar dentro, pero bueno, o xogador tamén por medo o que lle di o entrenador, pois sabe veces que ten situacións para xogar, non a xoga, bueno, creo que o seu non pasou, sí que é verdade que eles tiñan ben estudiado
nas situacións que nos metíamos con os interiores para o pasillo de fora, e, bueno, nos costou un poquinho ou asustarnos mellor na altura que tiña, sobre todo, Currás, ou ser un poquinho máis valientes para buscar o sal, que era o que había que buscar, que estaba só para poder progresar un pouco máis. Cando, al final, bueno, creo que máis estaba o partido parado, bueno, pues chega o noso gol, que permite un pouco, bueno, ter un poquinho de enerxía para tirarnos hacia adelante, para que eles non cheguen nos últimos minutos a portería, salvo na situación centro lateral. E, bueno, ao final, pois, a segunda parte comeza da mellor maneira posible. Creo que eles non lle dá tempo nin o 2-0 intentar meterse no partido co 2-1, porque o momento chega o 3-0 e aí o partido casi queda sentenciado. Sí, eles dan un paso adiante, pero, bueno, vos moitísima pegada, non? Sí, por eso, que te digo, ao final, co 2-0, bueno, creo que é unha sensación do mellor que me quedo, que non damos un paso para atrás para conservar o 2-0, sino que seguimos indo arriba, e, bueno, ao final, o gol que metemos é por recuperar en campo contrario, circular rápido, tiñamos os laterais en campo contrario, eu chamando para que a xente fora para atrás, e nos cada vez levándome xente para diante. Bueno, ao final, sí que un erro do porteiro, pero, bueno, tiñamos tanta xente por diante, xente chegando á área, que ao final, pois, chegamos con moita xente ao rechace tamén. Entón, bueno, ao final, o que dicías ti, nin nos fimos nos para atrás, nin eles tampouco puderon, eu creo, dar ese paso adiante, porque chega o 3-0, entendo que para eles tamén é moi complicado verte de repente no minuto, non sei, 60 con 3-0, cando non pasou tampouco tanto como para irte con 3-0. Entón, entendo que xestionar eso na cabeza tampouco é fácil. Vamos.